facemos a senda cultural dende a Praza de España de Pontevedra. E por qué? Pois porque aquí está disponible este espazo expositivo, un dos eventos que traemos hoxe á senda cultural, pero non o único, así que estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural neste espazo expositivo. Aquí está disponible unha mostra organizada por La Caixa e o Museo Centro de Arte Reina Sofía, Picasso, a viaxe do Guernica. Picasso, a viaxe do Guernica, ofrece un percorrido histórico da obra máis popular do artista español, dende a súa creación en París en 1937 ata o seu emplazamento ao Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía en 1992. Todos os espazos desta exposición pretenden poñer de manifesto tanto o contexto histórico no que foi realizada a obra como a súa posterior importancia e significado. Nesta sala de 200 metros cuadrados inclúense audiovisuais, reproducións fotográficas e mesmo cartéis da época. A mostra divídese en 5 grandes ámbitos que repasan o percorrido e as distintas fases do Guernica, unha obra que viaxou por todo o mundo durante máis de 40 anos e que agora se poderá descubrir en Pontevedra ata o 13 de decembro. Moi preto de aquí no Café Moderno Fundación de Pontevedra está disponible esta fin de semana a exposición Conde de Arte. A Fundación ten disponible no Café Moderno un novo proxecto expositivo na cidade de Pontevedra. Conde de Arte, unha ollada infantil á colección de arte a Fundación máis contemporánea. Trátase dunha montaxe deseñada e concibida para nenos e nenas, dende un punto de vista pedagóxico para chegar a arte aos máis pequenos. Aquí os rapaces poderán coñecer os conceptos e temas presentes ao longo da historia da arte, dun xeito lúdico e a través dunha selección de obras contemporáneas da colección de arte a Fundación. Conde de Arte poderase visitar ata o vindeiro 11 de xaneiro, de luns a venres en horario de 5:30 a 8:30 e os sábados tamén de 11 a 2. Continuamos a senda cultural trasladándonos ao Museo de Pontevedra. Ali está disponible dende este martes a mostra Inventio Mundi. Na mostra Inventio Mundi, Galicia nas viaxes transoceánicas séculos XV e XVII faise un percorrido pola Galicia navegante. Ademais, con esta mostra producida polo Consello da Cultura Galega, conmemorase o 5º centenario da saída da expedición Magallanes-Elcano, que completaría a primeira circunnavegación do planeta. Inventio Mundi poderase visitar ata o 14 de xaneiro no edificio Sarmiento do Museo de Pontevedra. Sen movernos do Museo de Pontevedra, agora falamos doutra exposición, Galaicos, un pobo entre dous mundos. Galaicos continúa disponible no Museo de Pontevedra. O obxectivo desta mostra é dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico cultural de Galicia e, máis concretamente, da nosa provincia. Esta exposición achega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI, e funciona tamén como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. Na mostra hai obxectos arqueolóxicos orixinais emblemáticos e ofrécese información sobre algúns xacementos da nosa provincia. Ademais, a exposición divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Galaicos, un pobo entre dous mundos estará disponible no 6º edificio do museo ata o 2 de febreiro. No Museo de Pontevedra está tamén disponible esta fin de semana a mostra Novos Valores 2018, pero esta exposición pechará as súas portas este domingo. O 6º edificio acolle nestas salas os proxectos artísticos dos 4 gañadores do certame Novos Valores 2018. Unha exposición na que Natalia Umpierrez, Noela Cabelo, Branca Nieves e Lois Búa plasmaron todo o que aprenderon grazas ás bolsas de creación artística da Deputación de Pontevedra. A mostra estará disponible no Museo de Pontevedra ata o 17 de novembro.
última fin de semana na que poderedes desfrutar de dúas exposicións en Pontevedra. As dúas están dispoñibles no Pazo da Cultura, na beira do río Diálogos na pintura e Kaiku na fronteira de papel. Na beira do río Diálogos na pintura está protagonizada por Amelia Palacios e Alex Vázquez. Nela ambos artistas fan unha homenaxe a Pontevedra. Pai e filla teñen dous xeitos diferentes de pintar. Alex Vázquez enche os seus cadros de enerxía, mentres Amelia Palacios o fai con grises e cunha gama de cores que mostra melancolía. A exposición estará dispoñible no Pazo da Cultura ata este domingo. A outra exposición que tamén estará dispoñible ata este domingo no Pazo da Cultura é Kaiku na fronteira de papel. A metáfora e a poética desta mostra de Xacobe Meléndez sitúa ao público fronte á dureza dun discurso no que os procesos migratorios son a base. Esceas cruéis que miramos cada día cunha brillante normalidade, pero nas que se agochan proxectos de vida devastados pola propia sociedade actual. Pasamos agora de Pontevedra a Vilagarcía, porque ali hai dispoñibles 3 exposicións na Casa da Cultura. A primeira exposición que poderedes visitar na Casa da Cultura de Vilagarcía é Pottermanía, o mundo máxico de J.K. Rowling. Esta mostra chega ao público o fascinante mundo de Harry Potter a través de reproducións oficiais e obxetos de coleccionismo, dende as vasoiras voadoras á pedra filosofal, pasando polos traxes da saga, variñas máxicas ou pocións. O universo de J.K. Rowling estará dispoñible ata o 24 de novembro. Na Casa da Cultura tamén poderedes descubrir esta exposición. Gravidade Cero conta con máis de 70 modelos a escala de filmes e series como Star Wars, Star Trek, Una Odisea del Espacio ou Guardianes de la Galaxia. A mostra permanecerá en Vilagarcía tamén ata o 24 de novembro. E por último, na Casa da Cultura está tamén dispoñible a mostra Seres Máxicos de Galicia e Onda Topalos, unha exposición didáctica que amosa a riqueza do noso excepcional acervo mitolóxico, achegando aos asistentes os seres máxicos máis destacables que habitan en Galicia. A mostra estará tamén aberta ao público ata o 24 de novembro. Esta fin de semana en Poio continúa a programación da quinta edición do Festival Curtas Armadiña. O Festival Armadiña trae esta fin de semana apoio máis proxeccións, dende Mouras de Olga Osorio, pasando por Brotes de Jorge Fernández, por El último canto de Borja Guerrero e finalizando con Desvendar de Laura Menéndez ou con Vai embora de Carlos Quirós. Todo isto será na xornada de mañá, porque do domingo haberá un vermú no Fogar Armadiña de Combarro e un coloquio con membros da Asociación de Profesionais da Dirección e Realización de Galicia. Finalmente, para poñer o broche de ouro, celebrarase a gran gala ás 7 da tarde o domingo no Centro Cultural Xaime Illa de Rasó. Pasamos ao teatro e o facemos cunha obra que se representará mañá en Vilagarcía, Anatomía dunha serea. Anatomía dunha serea é un proxecto de teatro documental da compañía Chévere, unha obra de pequeno formato que se representará na Casa da Cultura. O texto relata a experiencia persoal do embarazo e o posterior alumbramento da propia actriz que sube á escena, Iria Piñeiro, que fala abertamente da violencia obstetricia e o silencio que a rodea. Esta muller narra a súa historia dun xeito directo, íntimo, autocrítico e con toques de humor. A representación desta obra será mañá na Casa da Cultura de Vilagarcía ás 9 da noite. Sabedes que existe. Continuamos coa música e o facemos co concerto que dará mañá Tanto nos ten en Redondela. Dentro da programación do ciclo Folk a nosa música, organizado polo Concello de Redondela, está incluído o concerto deste grupo. Tanto nos ten actuará co seu repertorio popular e tradicional mañá ás 8 da tarde no Auditorio da Xunqueira. O evento é de Valio.
dito, con rock en familia, porque este domingo os mozos pontevedreses poderán descubrir acompañados dos máis maiores a música de ACDC. Cultural co concerto que dará o domingo Marcelo do Bode en Pontevedra. O Teatro Principal acollerá este domingo o concerto de Marcelo do Bode, unha actuación na que este artista presentará o seu novo disco titulado Turocua. A cita é o domingo ás 8 da tarde. Naquela carballeiriña perdín a miña navalla. Perdín a miña navalla. Ai, la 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 la. Ai, la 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 la. E antes de rematar a senda cultural, recordamos que mañá ás 9 da noite en Pontevedra estarán por fin xuntos Ricardo Castella e Grison, dous membros do programa La Resistencia. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.